Doctor Bellino. Hola, Galloso, ¿qué tal? Tenme que dar algo para estómago. No necesito Claro, que nada. hay que quitar yo el churrasco, después que Ahora pías, ahora pías. Aténdame aquí Yo no digo nada, ao doente. Yo no digo nada. Diga. Tranquilo. Ti tranquilo. Tranquilo. Fíjate. Plas, Tobi, sit. Ai, Dios mío, que non me fai caso ningún botón. Se me va a perder este calciño como que era, Dios. Sí, Tobi, Pero que fai aí co can esa? Pero onde vai co can? Está quieto. Onde vai co eso? Ven. Co ese muñeco. Can traio yo a consulta, meu pobriño. Traio yo a Pero consulta. vamos a ver, a para usted ninguén lle dixo nunca que no centro de salud non se pode entrar con animales. Animal é usted, home. O Tobi é como unha persona. Persona, faga o favor, ande, sácame o can da consulta, me saque se me dei con estas historias. Usted todos os días empanallada, me faga o favor. Vale. O Tobi non é un animal, Vale. O Tobi é como unha persona. Será, non digo que non, home, pero... O Tobi leva 15 anos compartindo a caseta comigo cando a Generosa me bota da casa. Por eso ten tanto cariño. Cuidado que se lle bota. Entende? Non é como unha persona, é como un irmão. Cantas noites de xiada e de frío pasamos xuntos abrazados na súa caseta, meu pobriño. Pero ahora fai cousas raras, eu non sei que lle me pasou. Temo que axudar, temo que mirar a ver que lle pasa. Pero vamos a ver aí. E a ti, Tobi? Ese é un can, eu non son veterinario, entende? Que ten que ver? Nada. Que ten A que ver, eu ver? son médico, o meu can non lle podo mirar. Cuidado que se vai lafrar da mesa en baixo. Bueno, manda carallo. Ten Botan cuidado. 10 anos estudiando a carreira e non aprenden nada. A escribir non aprenden, pero non hai Dios que entenda as recetas. Pero ese é o problema do E digo eu... A ver que me vai Vamos a contar. ver. Se non se entende... O can é... Se entende de animales de dúas patas tamén entenderá algo dos de catro. A ver, pero non ten que ver uns cos outros, home. Que terá que ver un animal de dos patas cun de catro patas, entende? Ten que ver, mire. Mire, se non vou meter uns bastonazos que se acorda de min para meter vivo. Vale, tranquilo. A ver logo que miramos. Ti non te sopas. Entonces, o animal, que síntomas presenta eso? A ver, Meu pobre. dígame usted. Leva un mes que non era pata para mexar. Mexa escarranchado como as cadelas. Ai, meu pobre, que atiño. Carranchas o can. Vale, pero a ver, eso. Pode ser moi fácil que o can teña unha lesión na pata e é incómodo, entende? É incómodo o levantar. Non creo que teña porque ven que corre detrás do camión do carniceiro cando leva criollos. Bueno, entonces, podemos descartar. Pero é que atiño, Tobi. É que xe nin marca o seu territorio nin nada, entende? Pero como Outro día Generosa moveulle a caseta para poñer o tendedeiro. Pensa que lle dixo algo. Nin siquiera lle dou un ladro. Entende? Non fai caso ningún. Pero Generoso é da casa, como... Que quere, que se bota Generoso? Entende? É normal que non lle ladre. A ver, é da casa, é normal. Usted non está entendendo a gravedade do asunto. Non, é verdade, non estou entendendo, non sei que me este quere contar. O Tobi está tendo uns comportamientos afeminados, entende? El pensa que é unha cadela, lo que ou de todo. O sea, vamos a ver, usted está me dicindo que o Tobi, sendo un macho, porque isto é un macho. Ela non lle ve os 3.000 reais, cara. Bueno, perdón. Non me fixara eu no detalle. Tapaba o lazo. Pois eso, que quer dicir, que sendo un macho, il pensa que é unha cadela. Sí. O Tobi aquí onde o ve, era un picha brava, amigo. Eso. A Norma, a cadela de Pepe da Piolla. Fugite vai, fugite ben, parecía unha pirotécnica. Sí, Aí vai, Tobi. Aí vai o can que se na fronda. Ven aquí, home. Teño cuidado, me can mancar o can, Dios mío. Pero ahora nin con Norma, nin con outra. Non, que se nos golpes. Veñen as cadelas todo do pueblo frejarse a Leninas cheira. Home, que se nos golpazos como a cheira, home. Está aquí a tiño. Pero a ver, eso se queda na cheira porque, a ver, as cadelas tamén ahora non estamos en época de celo, entonces non na cheira. Nada, non é nada raro, eu non vexo nada extraño. Non se preocupe, non é nada de outro Pero é mundo. que non é eso só. Que? O Tobi leva un mes que está incubando os huevos das galiñas no seu cocho. Pero como está contando? Incuballe os huevos o can. El pensa que é unha cadela, unha galiña, ou que se está como unha cabra, ou non ve que se tira da mesa. Está peor que os tíos. Está aquí. Ai, Dios mío. Pero mire, eu vou dicir unha cousa. Polos síntomas que me está usted contando, deduzo que xa sei o que ten o seu can. Sí. O seu can ten un embarazo psicológico, que se chama. Pero como vai estar embarazado se é un can? Non vai, Dios mío, que cousa máis A grave. ver, a mí non se preocupa que sea psicológico, eso nunhos días pasa. Usted deixa o can unhos días que xa verá como lle Nunhos pasa. días? Eso, nunhos días pasa o can, home. Eso... Está quietinho, pero como vou deixar estar o Tobi así máis tempo, Dios mío? E que quere? Se está preñado, fálleme unha conografía ou algo. Que cona fría, que cona fría? Dios mío, querido, meu pobre. Está quietinho. Será, farei unha ecografía en todo caso. Bueno, fallo que queira, pero volvamos a convertir nun macho, senón... Ei!
Está tampouco. quietiño, Tobi. Bueno, por mí, vamos a Non das ver. hombres. Mira, o mellor nestes casos é usted deixa o can ao seu Para aire. salir na casa, guapo. Entendeume? Usted deixa o can ao seu aire. Bonitinho. Deixa o que faga o que Eu queira. deixo a caída da mesa, non ve que está Pero é anda igual, tonto, xa caralho. se levantará. Está Usted quieto. deixa o can e mira. Eu aí baixo, eu deixo Vou máis. dar unhas pastillas que teño aquí. Está Váyame, quieto. mire, váyame dar esto ao can. Este é Viagra can. Viajar acá, tranquilo. Esto- Vas-te curar. Isto dalle unha en ayunas e outra noite se verá o can entre días está como un toro. Xa as querido margas. Papas o can, cuidado, saquillas de diante Ai, que os come. está quietiño, Pois Tobi. leva as pastillas e verá como o can cura no Bueno, día. Ah, que sí, bonitinho. Por moitas gracias, tranquilo, Tobi, vas curar. Que feito o can, caramba. Vala, ímonos, que bonito. Ei. Habrá que parar, ou? Vamos a ver, mira, sonlle entra a consulta e as pastillas, pues sonlle Saca. 400 euros. 400 euros. 400, sí, señor, entendeu usted moi ben. 400. 400 euros por me decir que o meu semental pensa que está preñado e darlle unhas pastillas. Exacto, diagnóstico e tratamento, sí, señor, 400 euros. Coitaches, Tobi. Tobi. A ferramenta, Tobi. ei, Hacha aí, Tobi. Arra aí con ele. Morde aí. Arra aí. O Tobi perdeu as hormonas. Trata aí, Tobi. Arra aí. Dalle aí, morde. Dalle aí, duro. 400 euros. Arra aí. Qué desagradable, qué desagradable. Qué fiera, ¿no? Churrasco, Qué Tobi. fiera. Levaba algo na boca. Qué Ese desagradable. can levaba algo na boca. Ai, Dios mío.